Calle San Sebastián, Feira do Pan, domingo 2 de junio del 2019. De venir a hacer una subasta. Bueno, si alguien quiere hacer alguna pregunta, vamos a disposición, lo que queráis. Bueno, pues vamos a empezar a probarse a pan de cea, un viño que ahora nos vai a explicar a Antonio, e a continuación estamos probando o primeiro pan, xa os representantes da proba de vintos van presentar tamén o seu pan. Vamos primeiro a pasar a mesiña, con pan de cea. Bueno, como os comenté antes, o viño que tendes ahora mismo na copa é un condado branco colleita de 2018 e digamos que está elaborado con un 80% da variedade de Treixadura, un 15% da variedade de Albariño e logo ten un 5% entre Oureira Blanca, Corella e Torrontés, outro tipo de ribo mezclado. Pode ter un estilo de caíño branco, pero que tan significativo que por eso ni lo comentaba. Estamos probando un pouco xa o pan de cea. Vamos a presentar agora o representante de Aurora de Vintes. Como dicíamos antes, é un pan maravilloso, é un pan, non é un pan de trigo, é un pan de millo, pero é un pan que tamén ten moita historia, que desde fai moito tempo existe unha cofradía, que é a cofradía da Aurora de Vintes, que leva tamén reivindicando e promocionando este pan. Pois hoxe, para presentalo, temos a Eduardo, que é o representante da Aurora de Vintes, que tamén nos vai presentar este pan tan peculiar que, como decimos, aí, a finales de agosto, ten tamén a súa feira de exaltación, a festa da Aurora. Buenos días. Isto é uma
parte totalmente artesanal, só há 4 manadarias livres. Tem um processo de cerca de 4 a 5 horas. E foram com cerca de 200 coroas à vez. Tem umas características muito próprias. Já há técnicos uma tentativa de fazer a boa de forma industrial e formas convencionais. Não é possível. Capela de San Benito. Domingo 1 de junio